final é o que merece. Pero Y a mí no me culpes. Si yo escribo la canción solo para ti, mando chaspo lo cumple. Papás ponen todas antes de dormir. Y a mí no me culpes. Si yo escribo la canción solo para ti, mando chaspo lo cumple. Papás ponen todas antes de dormir. Mucho te trato, no bajo. O primeiro mira nesta casa, tío. E despois para a siguiente paso 10º aniversario de entrevista con de la persona de Lau. Hola Martín, hola Xanma, moitísimas grazas por deixar que a voz de Galicia entre na vosa casa. Moitas gracias a ti por vir. Gracias a vos e a nosos pais que a casa sería deles. Os pais que non sei se teñen algo que ver en que os seus fillos sexan uns referentes na música galega neste momento, non? Que clima había nesta casa para que pasase algo así? Home, pois seguramente a educación que tuvamos cando éramos nenos, que nos fixo ser as persoas que somos hoxe en día. Sí. A paciencia tamén con nós, a verdad, porque non ten que ser fácil, porque a verdade é que tanto un como outro non fomos fillos moi... De portarnos moi ben. Sí. Era destrastes? Eu Bueno. creo que Martín máis que a min, pero... por aí A ver, andamos. tampouco nos portábamos tan mal, home. Sí. Algún amenaza con ir a un colegio de curas, pero quitando eso, o resto todo ben. Pero aparte diso, non sei, hai algo na villa desta casa, na auga, que bebedes de todo este tempo para que saian músicos de aquí? Non sei, tiñamos xa un tío que tamén era músico e un primo que tamén tiña bandas. Entón, eu creo que a nosa familia, como sempre hubo ese rollo de que había familiares que tocaban, eu, por exemplo, pola miña parte, sempre quixen tocar por eso. Entón, non sei, el que xa lle pillou máis pequeno, pero... Home, eu fui un pouco crecendo e madurando, dándome de conta de que a música estaba presente pues, na miña vida, sabes? En plan, hubo un momento no que me fixo clic a cabeza e pues, daí pues, empecé a probar eu tamén. Claro. Había un ambiente favorable na casa para a música ou centros de nos estudios, deixa a música para outro momento? No, a ver, no meu caso, xa empezara el antes, entonces que fale el primeiro. Uf, eu aí, en plan, no da música nunca tuve un problema, porque sí que de pequeno todos os meus amigos iban a fútbol, a min o fútbol non se me deu ben, nesa edad aí do instituto tampouco me chamaba moito. Cando xogas o fútbol por ocio mola, pero cando tens que empezar a aprender a facer exercicios e xa máis táctica e tal, deixeime un pouco atrás. Empecé ca música e foi un mundo que me flipou. Entonces, bueno, meus pais nunca, sempre pensaron que era un hobby, levaron peor que estudiar Historia da Arte, por exemplo. Aí sí que lles parecía un pouco feo. Pero nada, cando empezamos a tocar e así, eles levábano guai, nunca, sempre que puderon axudarnos, levarnos as cousas ou vir aos conciertos, sempre viñeron e sempre lles molou, como cando me levaban á escola de música, sabes? Nunca pensaron que fora, creo eu, que eles nunca pensaron que fora irse de man tanto como se foi. Claro. En Bruselas estiven co voso pai falando con vos, de feito, lembro que levaba unha camiseta de Pink Floyd, esa que musiqueiro é. E díxome que, mentras que no caso de teu, de Xanma, xa estabas aquí tocando a guitarra, vamos, que algo se vía vir, no teu caso foi unha auténtica sorpresa. Que un día dixeches, teño un disco grabado, abriches o ordenador, escoitarono todos xuntos e vi que lle saltaban as bágoas. Como foi ese momento? Que estabas aí agochado? Como era a túa historia? No, o sea, eu sí que ao irme para Santiago non pasaba tanto tempo con eles como me gustaría, sabes, estaba o fin de semana solo. Pois os meus amigos, algún rapeaba, facía cousas, entonces pois empezamos a xuntar así nun piso que tiñamos ali en Santiago, a pintar un pouco a mona, facíamos temas todos xuntos, e cada un cantaba unha estrofa. E nada, pois empezamos a subir, a xente de aquí do pueblo escoitábamos en plan de risas, dixen un día, vou comprar unha tarjeta de sonido, un micrófono, e vou poner aí na casa a pintar un pouco a mona, como che digo. Pois, obviamente, como calquera cousa que faz na vida, canto máis fajas, canto máis traballes, máis melloras e máis aprendes. Entón, pois, co paso do tempo, fui facendo cousas que non me imaginaría nunca que podía facer. E pois, dun momento para outro, me puxen así como, vou facer un disco. E saliu eso. Era para ti, Xanma, un referente? Obviamente, por supuesto, tendo na casa, é máis tanto no musical como en todo, sabes?
Pero ti tomaches un camiño moi diferente, non? El está coas guitarras e ti coa tarxeta de Non, sonido. non tan diferente, el tamén facía música, el tamén facía trap. Sí, eu empecé facendo, antes, Anda. paralelo de rapas, eu empecé a compoñer, aprendín facendo trap, porque co tema dos da agua e de produción e así, aprendín cun compañeiro, con Alberto Cernadas, que os dous nos molaba moitísimo o urbano e tal, e empezamos aí a aprender a usar o ordenador para gravar. Samuel incluso comigo temos feito temas de trap pouco antes ou durante os inicios de Derrapas tamén. O sea, que hai unha vertente túa escura aí na sombra de trapeiro, non? Bueno, na sombra non, que ainda sacaste un tema a semana pasada. Sí, con porque Xian. ahora, claro, ahora que todos os rapaces, en plan, do entorno de Martín e así, que, jova, Xian ainda non o primo tamén, entón, claro, fan todos urbano e el me pediu que fixera cancións con el, o fajo encantado, porque non teño tanta oportunidade, eu deixei de facer cancións de trap porque non tiña tempo para pensar en facer música trap, porque teño que, ahora o meu traballo é facer rock. Entonces, poder cambiar o chip e facer algún tema con eles foi moitísima ilusión porque podo facer algo que me gusta sin ter que dedicarlle tanto esforzo nin tanto tempo como lle dedicaría se o fixase eu solo. Claro. No teu caso, da música urbana era xa o camiño, non? Ou tiñas un referente do rock? A ver, referentes como tal, gústame todos os géneros musicales, o sea, eu escuto todos os géneros musicales. Non me vou senir a facer música urbana toda a miña vida, sabes? Ojalá ser como Bad Bunny, que chega un momento no que se me aburra urbano, colle fajo un disco de, sabes, de Jalisco en plan, sabes, con sonidos, eu que sei, pues, aberta calcara cousa, supoño que ir madurando como artista, e co paso do tempo, pues, se me gusta un sonido máis que outro, pues, ir cambiando. Claro, claro. Ti, cando empeza Martín a funcionar na música, como vías? En plan, a onde vai este pequeno? Eu ao principio... Moi boa pregunta, Eu ao principio escutaba os temas e tal, claro, o que xa facía trap a mí molábame o que el facía, sabes? Pero claro, empecéime a tomar en serio, creo que foi cando me mandou os meus males, sí, que me mandou pouco antes de sacalo, e o día que me mandou o tema, mandoume, bueno, vou sacar outro, agora vou sacar un disco, tal, mandou unha canción, e o día que me falou, falei yo ao noso manager, e dixenlle, mira, tens que fichar a mi irmán, isto vai ser unha locura, tal, creo que te dixen a ti, a mí flipou os meus males, e xa, en plan, no momento supen que eso que non había, nada así, sabes, en plan, tan pejadizo, tan ben feito, eu non vira nada así, polo menos na música que eu escuito, sabes? Entón, eso fascinoume, e aí supen que iba a ser un fenómeno. Claro, porque tedes o mesmo manager. Sí, correcto, Álvaro. Sí, claro, o sea, que seguro que se que alguén quere fichar a Novelouro de Rapans no mesmo xa o ten máis fácil, non fan oferta. Sí, facemos packs unha leite. Salen che mellor dous que unha. Claro. Claro, entonces ti cando escoitas esa canción dis isto vai petalo de verdade? Eu flipei, sí, porque, jova, eu esforzome moito en facer música que a mí me guste, pero tamén non deixo de ver o que se fai de outros artistas e outras bandas, e o que escuito ao público en festivales, en Spotify, por exemplo. Cando escutei ese tema, eu deime de conta que eso tiña todo, sabes? Porque era unha canción que tanto en directo podía funcionar, como a xente que lle podía gustar de todas as edades, facíache bailar, sonaba espectacular, e pareceume que iba a ser un fenómeno. Bueno, digo vos a preguntar que vos mola do outro, non? A cada un, pero vamos, ti creo que se acabas de respostar indirectamente. Eu se pudera ter un superpoder dele, eu podería facer as melodías de voz que fai. Pareceme que facendo melodías de voz é tremendo, non sei onde sacou, porque así como me rompo a cabeza e non consigo facer melodías tan boas, el parece que as fai así de fácil, tío. Entón é algo que me flipa. E ti? A mí un que máis me gusta del, moi boa pregunta, pois creo que, o sea, eu fago melodías de voz, pero ti faz melodías en todos os ámbitos, sabes? Ti podes facer unha melodía de guitarra increíble, o sea, cando che mandei o tema de Estaremos Mortos, a melodía de voz fixen eu, pero o resto fixestelo ti, sabes? En plan, creastes o tema, sabes? Xa. Entón, ojalá eu ter esa facilidade de, vale, eu teño a melodía de voz, que é complicado facela, pero ti podes crear a partir dela, sabes? Claro, a mí o que me flipa é que o meu son clases de música, o dele É natural, non? Claro. Eso non dá certos ciúmes. Sí, é como, tío, que cabrón.
Creo que ti tamén tes un pluriempleo, aparte de Novelouro, que é coordinador de pogos nos concertos dos Rapans. Sempre, pero eso non vai cambiar nunca. Estás ali de, veña, ahora, tal, non? A ver, estuve en toda, desde os primeiros concertos, estuve pintando ali a Virgen e non vai cambiar nunca na miña vida. De feito, a xente como que se sorprende, sabes? O sea, eu no Sahara acabei de tocar o meu tema e baixei abaixo porque o meu sitio é abaixo, sabes? Eu non vou cambiar de sitio, eu levo aí toda a vida, non me vou mover. A xente en plan estaba no medio do pogo pedíndome fotos, sabes? En plan, este non é o momento para pedir unha foto, ahora disfruta do concerto, sabes? Despois xa sacamos as fotos que quieras. Para que cantara no Sahara estuvemos jodidos porque ele quería que fose das primeiras cancións ou incluso non cantar. Ele dixía que ese día, claro. Eu xa toquei a semana pasada, esta semana... Claro, era o meu día de desconexión, sabes? Porque ao final eu vou aos concertos a disfrutar, non a... Claro. Falas de fotos e tal, non sei como se leva isto, a fama repentina que tes ti, porque hai un ano ou 2 anos non eras tan coñecido como eres hoxe en día. Home, co tempo non te acostumbras, porque non te acostumbras nunca, pero sí que te vas facendo a idea de que é a vida que che tocou, sabes? O sea, ao final pagas unha cousa mala, mala entre comillas, depende do día, depende da persona que, sabes, podes pedir unha foto a unha persona que sabes que é un fan increíble, que te escuta todos os temas, ou podes pedir unha persona que igual o fai, sabes, por ocio ou para rirse, sabes. E sí que hai que diferenciar, pero eu que sei, hai cousas que che quita, non? Momentos que igual dis, ojalá poder non ponerme outra cara, sabes, estar cos meus amigos tranquilamente nunha terraza, sabes? Claro. Pero bueno, ao final, pois, é o que che dixo, pagas eso a cambio de ter pois, unha vida increíble, vivir cousas que nunca te imaginarías, sabes? Quen é máis famoso agora en Muros? Champi Muros ou vos? Champi, Dios mío, Champi ten casi 1 millón de seguidores, o sea, é unha animalada, é moi famoso. Bueno, Novelouro enche Capitol en 20 minutos, de Rapans meten 6.000 persoas no multiusos do SAR. Estades a petalo totalmente, non é? Cal é o seguinte reto que hai no horizonte de cada un de vos? A min toca mesar. Eu por esa parte teño fijado o objetivo, el non sei que pensa agora. Eu repetía SAR o día siguiente se pudera, mira que fixamos SAR para non repetir, pero quedeime... Que pasou ese día? Eu ese día falo, claro, non podo falar polos meus compañeiros, pero intúo que os 4 estábamos tan tensos e tan nerviosos que non disfrutamos, eu polo menos hasta a mitad do concerto, máis ou menos. As primeiras cancións estaba aí a facelo perfecto todo, porque é como moita responsabilidade, sabes? É un recinto moi grande, cheo, que, bueno, nós viñamos prevenidos de que podía sonar mal, porque é un recinto difícil de facer sonar, entón viñamos con moitas inseguridades para unha presentación de disco na que nos preparamos un directo totalmente novo, por riba levábamos un mes ensaiando todos os días da semana, totalmente locos, mentras íbamos a Bertamirán xunto a unha señora que tiña unha peluquería pechada a comprar uns sillóns para a escenografía na furgoneta de Matías, entón era como estábamos a todo, ese día foi como explotar. Pero cando acabou, para min, quedei contentísimo. A verdade, empecé a ver os vídeos e flipei. E ti o día de Capitol? É que iba a te dicir agora, sabes o que pasa? Cos concertos que toda a responsabilidade recae sobre ti, non os disfrutas nunca tanto como si vas a un festival ti tranquilamente, que hai outros artistas, sabes? Pero é o mismo que el, o sea, eu en Capitol estaba nos temas, en plan, estaba en modo automático, sabes? En plan, acaba este tema, vale, agora ven este, teño que facer isto, tal, pensando, sabes? En o momento no que estás pensando, non te podes parar no mesmo momento a pensar en, buah, tío, teño que disfrutar do que está pasando, sabes? Entonces é un pouco que estás a todo, non che dá a cabeza para todo, pero sí que, bueno, obviamente teño un recuerdo que me vai quedar aí para toda a vida. Estaría ben repetilos, non? Xa, en plan, Claro, ahora que exactamente, eso sería increíble. En plan, acabar o concerto e decir, vale, ahora un para min, sabes? Paxa tú este desoboso. E no medio de todo isto hai un momento de reflexión de tranquilo, que non se suba isto á cabeza. Calma. A ver, eu creo que tanto eu como a él que vivimos nun entorno que estamos cos nosos amigos de toda a vida. Claro. Entonces, sabes, non vamos a salir de aquí nunca. Entonces, polo menos sempre vamos a ter como os pés na terra por eso, porque vamos a ir tomar o café co que íbamos cando non éramos nadie, vai seguindo todo igual, sabes? Nós, con The Rapans, creo que tuvemos a suerte de, bueno, de ter unha carreira bastante progresiva e un crecimento bastante lento comparado co seu fenómeno que foi máis explosivo. Entón aí nós, hasta fai 3 anos,
seguíamos compaginando tocar con traballar. Sabemos que nesto nunca se sabe se vas a ter que volver a coller o teu traballo de antes, porque pode durar o que pode durar e depende de ti, pero tamén pode depender de outros factores externos, como que de repente a xente lle deixes de gustar ou que escuite outra música. Entonces levámoslo con tranquilidade, disfrutalo, pero tampouco somos conscientes de que é un curro. Claro. Falaba antes do voso pai, que estaba moi orgulloso de vos en Bruselas, pero e a vosa nai, como leva ter dous fillos artistas que enchen pabillóns a ritmo de música urbana e de rock, neste caso? A ver, o outro día eu falei con ela cando acabou o da Quintana, estaba, que estuvo chorando medio concerto, en plan... En Grosana chora moito. Claro, está como... Papá xa so cree, sabes? En plan, xa o asimila, sabes? Meu pai outro día subiu unha historia que era moi simpática, que puxo a Quintana toda e puxo sold out. En plan, sabes? Papá está como xa no barco de vamos a pintar a mona con él, sabes? Pero mamá é como que aínda non chegou a asimilar de todo, penso eu, sabes? Entonces, outro día pasouse medio concerto mirando para min e para él, sabes? En plan, como así, en plan, jova, está pasando de verdad, sabes? Entonces, por eso é como que aínda non se libera tanto porque non o dá como por feito, sabes? Claro. E despois que teñen, tanto eu doume de conta con nosa nai, como tamén me fijo moito na nai de Samu, a de Matías, os pais de Xaquín, que é plan, non vos marchades de aquí hasta que firmedes as 80 camisetas das 80 fillas, das 80 mijas que teño que me pidieron que firmes camisetas. Entón aí daste de conta de, no, tô gaxendo que faja falta, mamá, tal. Claro. Vais hechos pés a terra, sabes? Sí, efectivamente. Claro. Os nenos aprenden gallego para cantarme os temas no bolo. Cantas ti. Nos anos 90, Heredeiros da Cruz levaron ese gallego á primeira liña e os profes de galego empezaron a detectar geada por todas partes, en sitios onde non se fala con geada. Non sei se xa empezan os rapaces a falar gallego por escoitar a Novelouro e no seu momento os Rapans. Home, non sei se é un cambio tampouco tan drástico, pero sí que ves, por exemplo, xente que igual antes se facía música en castellano, non? E que agora se está adentrando pues, a facer música en gallego e a probar en gallego. Jova, eu sempre dixo, canta máis xente aba facendo música en gallego, pois máis público vamos ter, entonces animo a todo o mundo a que o intente e a que se sume a pues, este movimiento, non? Claro, pero eu falo non de galego, senón de gallego. Sí, no, por supuesto. Que é unha variante moi particular. A ver, no noso caso, claro, é que é a nosa forma de falar desde pequenos, criámonos nun entorno no que aquí en Louro todo o mundo fala con GA de seseo, claro. Incluso daqui a Muro xa hai palabras que cambian e cousas que cambian, entonces nós vémoslo como moi natural. Que o gallego se convirta nun idioma de moda e os rapaces pois fijándose xa non só en nós, sino pois ten Xugueiras, Kid Mount e outros artistas que tamén fan música, fillas, por exemplo, pois que vexan que o gallego é unha lengua tan válida como calquera outra para facer arte e despois para falalo tamén, que tamén como algo de moda. No noso caso facémolo así porque é a nosa maneira de falar. Somos conscientes de que non é perfecto, pero nós xa sufrimos nos exámenes de gallego de cambiar o che e o te. É verdad. Que sempre poñemos che. Sodes cheístas radicais, non? Sí, somos ultras. Bueno, se tivesedes que intercambiar o posto algún día, Xama rapeando en Novelouro e Martín tocando en The Rapans, quen se iría gañando? Obviamente. Tocando ganaría eu. Non sei tocar a guitarra. Pero se quitas o factor guitarra, estou seguro de que a mí me costaría menos. Cantar. Intercambiar cantantes. Facer as dúas cousas. Cantar e tocar? No, se quitas a guitarra. O sea, facer o teu bolo só o que é a cantar. Iba a costar moito menos. A mí faltaríame, sobre todo, non ter algo nas mans. Eu levo moi malo de... Por exemplo, eu flipo o cambio que tuvo el en un ano así, de moverse no escenario, de pasar a ser un neno con micrófono así cantando, sabes? Temas super movidos, ahora co ves que se come o escenario, ou aí si costar tan aí atrapado na tocar a guitarra, cambiar os pedales e tal, vexo que eu non teño o seu desparpajo no escenario, eso non creo que teña nunca. Claro. E xa por último, un disco conxunto de Martín Novelouro e Xanma de Rapans, pois eso, témolo falado. No futuro. Sí, molaba facer algo de que fixésemos os Rapans á música e as letras todos xuntos, eso estaría tremendo. Sí, sería increíble. Eso sería como no seu momento cando se xuntaron, non sei, creo que era Anthrax non sei, era Anthrax e Public Enemy, creo, ou Sonic Youth e Public Enemy, non? Que eran como dous mundos diferentes, pois estaría moi guai. Ojalá, seguramente pase. Sí,
o rollo é hora ter tempo. Exactamente. Sí. Porque este verán ben, Sí, ben duro, cargado. non? Pero bueno, temos toda a vida para maquinar aí. E para Sí, descansar. mas estando aquí xuntos na casa ao final, os dous nos enseñamos a música un do outro, entón... Claro. Pois moitísimas gracias A ti. por atendernos e por A vos. deixarnos entrar na vosa casa e que todo siga pa diante, que ti enchas o Multiusos do Sar e vos que enchades o Wanda Metropolitano. Que o que queda. Pois, Moitas ojalá. gracias, é un placer. Moitísimas gracias a vos.